Seguimos con Paula, pero seguimos en Entroido. Vimos a Verín, ali está a nosa compañeira Alba Lea, gozado do martes do Entroido. Que animada está a tarde en Verín neste martes de Entroido para pechar xa esta gran festa. Que hai que pensar que aquí a xente xa case está de resaca porque comenzaron o Entroido o 5 de febreiro con ese xoves de compadres e hoxe fixademos que maravilla de desfile montan cada ano para pechalo. Estamos no momento das carrozas e das comparsas. Antes víamos os cigarróns como abrían ese desfile coas súas chocas, o gran son do Entroido galego e agora estamos xa cas comparsas e as carrozas. Vamos ir por aquí, que maravilla de Entroido. Ah, que sí? É unha pasada. Pero canto tempo vos leva a vos montar isto? Bastante. Meses. Meses, sí, ao terminar ahora xa volven a empezar co siguiente ano. Ai, madre mía, e maquillaxe, perruquería? Eso facémoslo tamén entre nós, entre todos. Valen pa todo, aquí en Verín, o que non ven disfrazado, non vale, non lle deixan pasar. Mirad a charanga, mirad a charanga. Música, troule e baile, vou mir con esta comparsa, a ver se me acollen. Hola, eu podo desfilar con vos tamén? Ai, sí, claro. Sí, pero estades guapísimos. Toma. Ah, isto, espera, como aquí. Pa Aquí ti. queda ben. Ai, que guapa. A ti todo se queda ben. Claro que sí. Eu quero saber de tempos de preparación. Canto vos levabas poñervos así? Un ano antes, xa se poñen a pensalo. Entón, E meses antes da Navidad estamos todos no chollo xa. Entón xa tedes na mente o ano que ven? Bueno, xa hai ideas, hai que facer... reunirse, facer e tomar ideas e ale. Canto sodes na vosa comparsa? Vete, vamos andando, que se vimos estar atrás. Pois pídalle aí. Sodes 20 ou así, eu conto, non? Mais ou menos. Cantos son? As de sempre son. De que ides disfrazadas? Estamos de hortensia, de primavera. Ah, para chamar para que veña, que boa falta fai. Que debe de máis. Que me gusta. Cantas comparsas hai? Cantos sodes aquí? Sabemos, na nosa somos 30. Ui, entón un máis podo ir eu que non se nota, eh? Podes vir, pero aparte, bueno, vamos ir pegando cousiñas e vas moi ben. Leva, Eu leva. aquí. Moitas gracias. Fixadevos na expectación que hai en Verín, que están as rúas cheas de xente para ver estas comparsas. Imos seguir o ritmo da charanga e das carrozas, se vos parece. Mirade estes que guapos van. Un saudiño, para o que anda aí, un saudiño. Hola, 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 un saudiño. Saludade aí o que anda aí, que estades moi guapas. Saudade aí. Hola, que tal? Estades divinas. Sigo con eles, que senón voume perder. Vamos alá, vamos alá. ¡Mua! Biquiño Alba, que maravilla, Alba leva o disfraz típico de Galicia, que ir abrigado, vestido Sí, de animal claro, e ir abrigado. o tempo, bueno, ainda está dando un respiriño a chuvia que tivemos estes días, para este martes de Entroido, menos mal, menos mal.